Na Pobra do Caramiñal, o Concello e a Subdelegación do Goberno homenaxearon hoxe a axentes da Policía Local polo seu papel clave na operación antidroga no propio municipio, que rematou coa incautación de 3,6 toneladas de cocaína. Recoñecemento público e aplausos para axentes da Policía Local da Pobra do Caramiñal, protagonistas dun operativo que permitiu interceptar un semisumerxible e deter aos seus 3 tripulantes, cun alixo de cocaína de máis de 3 toneladas. Bueno, esta operación tivo como resultado a incautación de 3.600 kilos de droga, en concreto cocaína, e a detención de 3 presuntos implicados. En ambas intervencións, a Policía Local da Pobra tivo unha destacada actuación. Durante o acto destacouse a profesionalidade dos axentes locais Marcos Rodríguez, Marcos Mosteiro, Benito Portas e o xefe da Policía Local, Antonio Millán. Marcos Rodríguez, pola súa intervención en ambas operacións, tamén a Marcos Mosteiro e a Benito Portas. O seu traballo foi en todo momento impecable. Por último, destacar tamén a labor de Antonio Millán, xefe da nosa policía, que formou parte tamén do dispositivo, que actuou durante ese día e tamén nos sucesivos, e que en todo momento estivo coordinando co grupo Greco as diferentes accións que se levaron a cabo por parte da nosa Policía Local. Da mesma maneira, o alcalde da Pobra puxo en alza a figura da Policía Local, afirmando que son corpos que non se saben valorar o que verdadeiramente merecen. E quero aquí resaltar o valor que as policías locais teñen. Penso que, en xeral, téndese a infravaloralas ou a non valoralas adecuadamente, cando non só é un corpo perfectamente preparado e con unha gran formación, senón que a súa colaboración en operacións como a da que estamos a falar é valiosísima e eu diría que incluso inestimable. O subdelegado do Goberno, Julio Abalde, tamén participou neste acto homenaxe. Adicou unhas palabras en honor aos condecorados, destacando a súa labor, así como tamén agradeceu o traballo da Policía Nacional, representada polo inspector xefe de Ribeira, Diego Amaya, e polo comisario provincial, Carlos Gómez. Quero aproveitar este momento tamén para felicitar a acción, como non, da Policía Nacional de Ribeira, como decía antes, dos distintos grupos da Policía Nacional que participaron, tanto de aquí de Ribeira como de Vigo, e tamén a outras colaboracións con os policías locais e nacionales, así como tamén, como non, a Garda Civil, que tamén participa coordinadamente en todos estes dispositivos. Este é un exemplo moi claro de que somos capaces cando actuamos todos unidos, con lealdade institucional e un mesmo objetivo, que é defender a ciudadanía, que todos os corpos de seguridade do Estado, tanto Policía, Garda Civil como Policía Local, teñen como obxectivo. O acto rematou cunha mensaxe clara de unidade institucional e compromiso colectivo fronte ao narcotráfico, unha loita que, segundo Abalde, tamén se libra na conciencia social. Porque a droga é, sin dúbida, unha das grandes pragas do noso tempo. Non entende de fronteiras, nin de idades, e deixa ao seu paso un regueiro de dolor, destrucción e desesperanza. Destroza vidas, descompón familias e erosiona a convivencia. Por iso, cada éxito como este é unha vitoria moral, unha demostración de que o esforzo, a constancia e a cooperación de todos e todas dá froitos. Sabemos que esta loita é longa, complexa e que require un traballo incesante, pero tamén sabemos que contamos con profesionales valentes, comprometidos e capaces como os que hoxe recoñecemos aquí. Un acto que remarca con firmeza o valor das forzas policiais neste tipo de actos ilegais e delincuentes.